Vas. Bueno, o reporteiro de televisión non ten dereito. No, ni a ir mexar, o pobre. Como non? Só Home, é que o se poñen. che cuadra no monte, pois xa tes outras alternativas, pero, ao fin e ao No, cabo, pero- non estás ao lado da túa casa e no teu centro de traballo non hai un baño, porque o teu centro de traballo está na rúa, non? Sí, a ver, o que está claro é que hai que ser sensatos. Eu teño algunhas anécdotas que non veñan aquí a conto, pero cando estás necesitado de verdad, e que eu estuve necesitado de verdad cando me operei, había momentos en que era inminente. Sí, sí, sí. Inminente. O sea, era inminente. Vamos Sí a ou ver, sí. un apuro Entonces, tivemos era- todos en calquera. algún momento, pero entras, pides algo... Correcto. E xa está. Pero ao mellor, eu xa non é a primeira vez que digo, por favor, pídolles, pagolles o que sea, pero... Pero hai déixame pagar. hostaleiros que tamén teñen que ter cuidado porque hai algúns hostaleiros que teñen un bar ou un restaurante de carretera, sobre todo, e que a veces di que lle para un autobús e baixanse Claro, 30 persoas, claro, e ves. van as 30 persoas ao baño e naide pide ningún Pero- café. Vale, estamos entendo, no extremo nun Bueno, extremo pero que oposto, pasa, non? que eso E haberá pasa, tamén extremos de alguén que teña moita necesidade no momento e diga, perdón, podo empregar o servizo. Xa veréis, igual non lle dá tempo nin a decir consumo ou non, pero vai o servizo e lle din, no. Debía haber nas cidades, sobre todo, baños de meter moeda. Ben Sí. cuidados, ben limpos. Que hai, Hai, pero, bueno, Ma sí, hai mira, onde? ali no Burgo, por exemplo, tes non de meter moeda. No Burgo, no Paseo do Burgo, que pasea moita xente por ali e tal, hai como 2 ou 3 baños, Sí. No Paseo Marítimo E na están Coruña, limpos, están decentes. Están limpos, Eu ainda tive un apuro hai pouco e parei nunha gasolinera e non tiña que botar gasolina. Home, pero nas comprei gasolineras- un cacaolato. Sí. Nadie che vai dicir nada en que non compraras nada. No, por iso, pero me pareceu incluso un pouco, xa que Sí. preguntei o baño, Sí, sí, que sí. sempre están por a parte de atrás, Sí, e sí. tal, xa que vin e foi tan amable, pois a ver que podo consumir aquí. Pero digo eu unha cousa, xa remato, pero nese sitio nos barrios de carreteras no que para moita xente un autobús e todo máis, home, malo será que de 50 personas 10 non consuman algo, é que non lles compensa. Non me digades que non. Bueno. Home, 50 van consumir un Onte café. contou o xuiz Taín de que Bueno. había un sitio que paraban sempre autobuses de xaponeses. Sí, pero dixo, como son xaponeses e deixa un año limpo, eu nunca lles digo Ah, nada. sí, é verdad. Que non lles pase como que me pasou co baño pensando que era o couso para limpar, e que lle din aos pés para aquí para baixo que estrenei un couso que pensei que era para limpar as partes máis tal, e menos mal que probei cos no pé, porque aquelo era mortal, eso rompía un plato. Pois pode ter un accidente ben gordo. E no meu caso non é... A ver como chego ao hospital, que lles digo. Sí, sí, no.